Bueno, pois non sei se é moi necesario presentar a Ramón Villares, pero igualmente eu fago. Ramón Villares é catedrático emérito de Historia Contemporánea na Universidade de Santiago de Compostela dende o 87 e nas últimas 4 décadas tivo un papel activo na vida intelectual galega tamén a través da asunción de cargos como de decano da Facultade de Xeografía e Historia do 86 ao 90, reitor da Universidade do 90 ao 94, membro fundador e presidente da Asociación Española de Historia Contemporánea do 96 ao 2002 ou director en Galicia da Universidade Internacional Menéndez Pelayo do 97 ao 2005. Entre 2006 e 2019 presidiu a institución que hoxe nos convoca, o Consello da Cultura Galega, e a min parece isto interesante tamén chamar a atención. Unha das pegadas do paso de Villares pola presidencia da institución é o interese prestado ao exilio republicano, sobre todo a través da figura de Luis Seoane. E así, por exemplo, durante o tempo de Villares á fronte do Consello, este organizou un congreso internacional de conmemoración do centenario de Seoane, un congreso moi importante no estudo da figura deste intelectual, puxo en funcionamento unha sección de epistolarios en rede iniciada precisamente con a selección de milleiros de cartas dos fondos de Seoane, ou encargou un informe que acabou por recomendar o recoñecemento do Museo Carlos Maside como ben de interese cultural. A súa pegada non foi menor tampouco a través do amplo mapa de intereses que nos deixan as súas publicacións. Entón, ademais de publicar varios manuais de historia de Galicia e de historia do mundo contemporáneo, dirixiu, canda Josep Fontana, a colección de Historia de España da editorial Marcial Pons, é autor de influentes libros como Foros, Frades e Fidalgos, estudos da historia social en Galicia, do 82 en Xerais, Figuras da Nación, do 97 en Xerais, Identidade e afectos patrios, do 2017 en Galaxia, ou Galicia, unha nación entre dos mundos, do 2009 en Pasado e Presente. Na última década, o estudo do exilio republicano foi unha das súas liñas principais de pesquisa, dando como resultado publicacións como a edición das actas mencionadas, Emigrante dun país soñado, Luis Seoane entre Galicia e Argentina, Os exilios ibéricos, unha ollada comparada nos 70 anos da fundación do Consello de Galiza, coeditado con Xosé Manuel Núñez Seixas, ou o máis recente, que eu creo que conecta co que hoxe nos contará, Exilio republicano e pluralismo nacional, España, 1936-1982, en Marcial Pons. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, Pablo, moitas gracias ao Consello por me convidar e tamén a todos os presentes. Desde logo, eu estou moi de acordo coa orientación destas xornadas, especialmente no concepto de legados, non tanto no de dislocación, que creo que non lle cae tan ben o que eu vou falar aquí, pero sí no de legados, porque realmente o exilio é un fenómeno, como sabedes, moi plural, moi diverso. Aquí xa se falou mesmo das xeografías do exilio, había que falar tamén de moitos itinerarios, como xa se ten feito en algúns congresos do Consello, e de outros lugares, pero a idea de que o exilio forma parte da historia de España, e non só de España, e que non pode ser visto como un apéndice, un pegote, ou algo que sucedeu pero inesperadamente e que mellor que se esqueza ou que se victimice, senón que forma parte esencial desta historia de España. Creo que é conveniente ou acae ben a esta idea de legados do exilio. Eu vou falar dunha parte do exilio, xa me ocupei un pouco de exilio político, pero non podo volver sobre todo isto, senón dunha parte máis moi concreta que é a súa vinculación cos proxectos de futuro unha vez morto Franco para a transición democrática, que teñen que ver coa cuestión nacional e nomeadamente coas clásicas tres nacións peninsulares que se recoñecen baixo a palabra galeuzca. Claro, Galeuzca hoxe non existe, nin realmente existeu moito no pasado, pero a miña tese central é que Galeuzca marcou moito o exilio e as estrategias do exilio nos anos 40 dunha forma decisiva,
aparentemente ficou chuída ou bloqueada a partir de fins dos 40, pero que, dunha forma ou doutra, foi capaz de rexurdir e de volver a estar no primeiro plano nos anos 70, e nomeadamente nos pactos da transición. Por eso empezo a miña intervención chamando a atención sobre esta figura que non está unánimemente recoñecida como tal, esta institución, esta iniciativa, non esta institución, que non está unánimemente aceptada como importante, que foi a Comisión dos Nove. A Comisión dos Nove, recordo para os que, por si non se acordan dela, algúns non naceran aínda cando isto sucedía, foi unha comisión constituída pola oposición antifranquista, cuyo fin fundamental foi chegar a unha serie de acordos ou pactos co goberno de Adolfo Suárez desde fins do 76 ata a primavera do 77. Eu concedolle bastante importancia a esta comisión, non tanto polos acordos a que logrou, sino sobre todo como foi capaz de visualizar unha pluralidade da oposición que integraba o interior e integraba figuras que viñen do exilio ou que estuveran no exilio ou que representaban de algún modo a figuras do exilio. Ben, é verdade que aquí nesta fotografía hai varias fotos das reunións, esta é quizá unha das máis perfectas, están presentes distintas forzas políticas, desde os liberais monárquicos até os socialistas, comunistas, socialdemócratas e demócratas cristianos. E hai tres persoas que reflicten a presencia dun modo indirecto, podríamos decir, de Galeuzca desde o punto de vista personal, que son Jordi Pujol, Valentín Paz Andrade e Julio de Jáuregui. Julio de Jáuregui este, e, bueno, Jordi Pujol non fai falta que o diga, e este, que é o galego, Valentín Paz Andrade. De modo que estes tres representarían, podemos decir, que a presencia dunha bella aspiración a construir dun modo distinto a cuestión nacional en España que se traslada á transición. Naturalmente, esta presencia na Comisión dos Nove, sobre a que volverei ao final, non é gratuita, foi unha solución relativamente astuta do goberno de Adolfo Suárez para poder resolver dun modo, digamos que pacífico, indirecto, a cuestión nacional interior en España, que naquela altura xa tiñan relacións bastante directas con unha figura que foi fundamental neste punto, que foi Tarradellas, o presidente da Xeneralitat no exilio. Xa había 6 meses e medio, un mes máis ou menos, que o goberno enviara a un delegado a entrevistarse na súa residencia francesa con Tarradellas. Ese delegado fixo un informe moi detallado do que supoñía, do que era, do que non era, do que pensaba, do que se podía aproveitar, etc. Un informe positivo. Era un militar dedicado á intelixencia, que era, naquela altura, excelente coronel Emilio Casinello. E isto non ten que ver coa comisión, porque era paralelo á comisión, pero ten importancia no sentido que o goberno estaba intentando entender que é o que sucedía. Claro, Tarradellas estaba en contra desta comisión e fixo todo o posible por botala abaixo. Non tanto porque se disolvese, cuanto porque estaba Pujol. Por tanto, o que molestaba a Tarradellas era que estivera Pujol, e Pujol finalmente acabou abandonando, pero moi tarde, xa cando a comisión acabara o seu traballo. Todo isto ven a conto de dicir que o problema da articulación da organización territorial de España, que aparentemente se resolveu na transición democrática por unha vía a través da Constitución, por outra vía a través dunha acción administrativa de goberno coa proliferación de preautonomías e, por tanto, tamén de proxectos autonómicos para 17 hasta territorios de España, ten unha vinculación moi directa co exilio, ten unha vinculación directa tamén con estes pactos da transición, como aquí queremos mostrar. Pero este problema non xurdeu na transición.
senón que ven de moito antes. E ainda me permito citar unha frase dunha tomada dunha referencia xornalística no Xornal de Buenos Aires, bueno, o xornal en Buenos Aires, pero formaba parte da oficina de prensa de Euskadi, dunha conferencia de don Claudio Sánchez Albornoz, que ainda non era presidente da República, pero que iba a ser no futuro, República no exilio, na que, ano 49, se refería a estos problemas. El, castellano viejo, decía que era partidario de la libertad de los pueblos ibéricos, pero dentro de unha república federal, incluso, podía admitir. Pero a condición era importantísima, a condición de que haya igualdad y que no podría tolerarse el 3 contra 1. 3 contra 1 é isto. O sea, Galeuzca. Galeuzca contra Castela. Ou as tres nacións galeuzcanas contra a nación Castela ou a nación española. Bueno, que isto dicía don Claudio en 1949, pero díxose moitas veces moito antes. De modo que vamos a ver algúns fitos deste problema de como organizar o poder político e territorial en España. Non lles vou contar todo o que aquí está, pero só chamar a atención sobre o feito de que houve moitas tentativas de facelo. No século XIX, basicamente, houve tentativas federais, iberistas, ou, en algúns casos, tamén de unións dinásticas, etc., pero eran tentativas que tiñan máis que ver con unha visión nacional das dous pequenas nacións peninsulares e non con unha visión particular dos regionalismos que só na restauración comenzaron a funcionar. De modo que o 98 foi como unha viraxe neste punto, como sabedes, foi unha viraxe tamén para o propio nacionalismo español, para o nacionalismo catalán, menos para o vasco e o galego. En todo caso, o que deu lugar isto é que cancelou unha perspectiva federalista, de organización federalista da península, cancelou, xa estaba cancelada desde a Primeira República, cancelou unha perspectiva iberista, tamén, é dicir que se desiberizou o problema peninsular en parte tamén pola deriva de Portugal. Naceu unha alternativa que aquí chamo a atención sobre ela, que foi o iberismo tripartito, que era unha forma de concebir a península de modo distinto, é dicir, unha parte oriental que sería Cataluña e a Coroa de Aragón, unha parte occidental que sería Portugal e Galicia e unha parte central que sería Castela. Este iberismo tripartito deu bastante guerra e foi motivo de reflexión sobre o que nunha carta a Unamuno Joan Maragall denominou como unha nueva composición peninsular, ou unha composición ibérica, mellor dito, que peninsular. Pero isto, nos anos 20, quedou prácticamente bloqueado e xa non puido seguir adiante. E aí é onde nace a perspectiva de que haxa unha posibilidad de alternativa galeuzcana, cando, en vez de un iberismo tripartito, se vai consolidando unha forza política para Cataluña, para o País Vasco, que ainda non actuaba como tal no iberismo tripartito, e para Galicia, a través da fórmula do autogoberno e das autonomías. Hai que recordar que a primeira proposta de autonomía foi na época de Afonso XIII, que creo que no ano 19, pero isto, sobre todo, consolidouse na República e mantivouse na Guerra Civil e trasladouse ao exilio. E no exilio, creo que foi moi importante a presencia desta idea de Galeuzca en conexión con outras ideas paralelas, como aquí chamo las Españas, e aí a peza, podemos decir que o periplo desta idea. Pero os problemas veñen de lonxe. Só chamo a atención sobre este, non sei se moi coñecido, mapa político de España, de 1858, de Torres Villegas, no que define España en 4 partes, políticamente falando, o cual non está moi cómodo para nós, galegos, pero está máis claro para outros. É dicir, hai unha España uniforme, constitucionalmente pura, podemos dicir, case que refletiría o dereito de Castela, o dereito común, unha España foral, que non se sabe ben o que é, pero que sería o País Vasco Navarro, unha España incorporada e unha España colonial. Isto era a visión dun liberal
que quizá estaba en contra desta realidade, pero que, no fondo, nos axuda a entender ben sexa a través das linguas, a través do direito, sobre todo, porque aquí, basicamente, o que está actuando é o direito civil, que era o direito fundamental no século XIX, non o direito, as constitucións eran, non digo papel mollado, pero tiña moi pouquiña importancia na configuración dos dereitos das persoas e dos territorios. O que importaba justamente era o dereito civil, o outro eran como os dereitos políticos mínimos. E, por tanto, esta división entre España foral e España, digamos que, asimilada e España colonial reflite unha diversidade. De modo que este asunto non quero irme moi atrás, pero quero dicir que ven dando bandazos na historia de España desde hai moitos anos. Se damos un salto e pasamos á época da República, da Guerra Civil, aquí les mostro uns papéis que apareceron, non sei moi ben como, no espolio de don Luis Tobío, que eu quero entender que foi fruto ou motivado polas conversas que tiveron Tobío e Castelao cando Castelao estaba intentando formar o Consello de Galiza. Como saben, o Consello de Galiza foi en boa medida a idea de Luis Tobío para constituílo na Argentina, e este Consello de Galiza foi diseñado como un fideicomisariato da vontade do electorado ou da cidadanía galega no ano 36 para representar o que era esa vontade política dos galegos a través do chamado Consello de Galiza en 1944. Pero aquí Tobío guardaba uns papéis dunha revista inglesa, creo que era The Spectator, do ano 36-37, non está moi claro, e que reflite tamén este problema central da Península Ibérica, mesmo na guerra, porque o que está dicindo é que a base verdadeira para conseguir unha paz en España será resolver o problema das nacionalidades da Península Ibérica. Esta aquí, como ven, está ben... Son nacionalidades que están definidas máis ben pola lingua, non porque teña unha norma política propia. O que importa é lingua galega, lingua euskera, lingua catalana. E isto dá aquí incluso os porcentaxes, revela o que hoxe sabemos. Non fai falta que o diga ninguna revista inglesa, que en torno a un 40% da poboación peninsular fala unha lingua que non é a lingua castelá. Pode falar tamén a lingua castelá, pero fala outra lingua. Pode ser única, ou pode ser de forma paralela, ou pode ser de forma, en fin, eventual ou que sexa. Aquí dá a porcentaxe, creo que dá do 38%. En suma, que, por tanto, este é un problema que nos arrastramos desde hai tempo e que no período da Guerra Civil resolveuse dunha forma un pouco desigual. Isto vai influir tamén no exilio posterior, porque, como saben, no caso do País Vasco, só o estatuto foi aplicado para dúas provincias, que é dicir, Guipúzcoa e Vizcaya, non foi aplicado para Álava e para Navarra, a diferencia do que está aquí refletido neste mapa. Isto supuxo que Franco e o réxime de Franco recoñecese como leais a Navarra e Álava e, por tanto, non fosen privadas do seu estatuto específico ou lei de amejoramento foral no caso de Navarra ou do concerto económico no caso de Álava. En cambio, foi suprimido para Vizcaya e para Guipúzcoa. E no caso dos países cataláns, poderíamos decir, aquí non se chaman así, estaba en vigor unha autonomía son Cataluña, non en Valencia ni en Baleares, cuya autonomía formou parte esencial do goberno da República, do goberno de guerra e tamén de estadía de moita xente en Barcelona, de moitos fuxidos ou refuxiados ou exiliados, galegos ou vascos ou de outros lugares, durante os anos 37 e 38 até a gran retirada do 39. Podemos dicir que con esta memoria, os exilios
españois, basicamente os galeuzcanos, mantiveron unha especie de, unha sorte de identidade fora de España moi notable, fruto da súa experiencia durante a República e durante a Guerra Civil sobre todo. Recordo unha vez máis, na Guerra Civil Galicia quedou da parte de Franco, por tanto non puido desenvolver definitivamente o Estatuto de Autonomía plebiscitado o 28 de xuño do ano 36, pero sí as provincias vascas que acabo de aludir constituíronse en goberno, sen autonomía e en goberno, e foi aceptado polo goberno da República e polas Cortes da República en Madrid, e o catalán xa estaba funcionando. De modo que isto permiteu que os exilios tivesen un perfil institucional desigual despois do 39. E aquí hai que ter en conta que a evacuación dos exiliados foi moi desigual tamén entre eles. Algúns foron, digamos que, ben organizados, por exemplo, o vasco, daí que eu poña a palabra riqueza vasca, pero riqueza non porque sexa riqueza espiritual, senón riqueza material do goberno vasco no exilio, que foi capaz de pasar o exilio con recursos moi notables, dos que, por exemplo, se queixaba constantemente o nacionalismo catalán, especialmente Tarradellas. De broma, podíamos decir, que Tarradellas foi capaz, como persoa moi sensible aos símbolos, de fuxir, creo que con Antoni Marías Bert, cunha urna na que levaban o corazón de Maciá. Urna que superou todas as peripezas do exilio e quizá foron dos valores fundamentais, porque representaba a continuidade entre que era Lavi, Maciá, e o que era Tarradellas nos anos 40, 50 e 60. Contan nunha carta que nun momento determinado estaba nunha reunión e visto con urxencia dun banco francés que tiña que ir inmediatamente. E a razón é porque a urna esta co corazón de Maciá se furara e estaba pingando. Cual quere decir que mantigua consigo todo o tempo. De modo que os exilios foron diferentes tamén neste punto, os exilios galeuzcanos. Uns máis acomodados, económicamente, máis organizados políticamente, pero moi desiguais entre sí. Para empezar, o goberno vasco mantívose como tal, Cataluña quedou descabezada co detención e fusilamento de compañes e tardou moito en volver a recuperarse, e Galicia estaba en Bos Aires, un lugar moi apartado, con perdón dos porteños, moi apartado para o que era a vida política naquela altura, e só se foi reconstruindo a través do Consello de Galiza e de darlle unha perspectiva, digamos, de institucionalidade á Galiza ideal que soñaba Castelao en Bos Aires. Logo, a guerra tamén provocou algúns problemas entre os propios dirixentes políticos cataláns e vascos. Hai que recordar que houve un Consello Nacional de Cataluña e un Consello Nacional de Euskadi fundados no ano 1940 en Londres, que en parte sustituían, en parte suplantaban os gobernos lexítimos que saíran de España no ano 39. Por que os constituíron? Basicamente porque, no caso vasco, Aguirre estaba desaparecido, despois eso por toda a súa peripecia na Alemania hitleriana, a súa vivencia en Berlín, a súa fuxida vía Estocolmo e a súa chegada non no 41, pero xa moi tarde, a Iberoamérica, neste caso, primeiro a Brasil, aínda de incógnito, despois a Uruguai, aí xa dicindo quen era, e despois a Argentina e, finalmente, nos Estados Unidos. No caso catalán, o Consello Nacional foi constituído por Pisuñer como unha fórmula de garantía para evitar que se perdese a continuidade ante a detención de compañes. En todo caso, estes consellos que despois tiveron a súa propia vida, mantiveron, fosen consellos ou fosen depois gobernos, unha apariencia de representación política das tres nacións, de Cataluña, do País Vasco e de Galicia. Fosen consellos ou fosen despois os gobernos que se obligaron a destruir estes consellos ou obligaron a sometelos á súa propia disciplina. No caso máis concreto foi o de Euskadi, cuyo presidente Aguirre determinou, cuanto estuvo libre,
que o Consello Nacional Vasco, constituído en Londres por Irujo, que fora ministro da República, ministro importante, debía ser disolto. E o Consello Catalán realmente foi disolto no ano 45-46, cando Pisuñer acepta estar baixo ao mandato do presidente da Generalitat, Josep Irla. En todo caso, nos anos 40, estes gobernos galeuzcanos no exilio mantiveron importantes contactos entre sí e mantiveron algunhas alianzas que foron sobre todo feitas entre vascos e cataláns na primeira fase, mesmo imaginando un dominio moi importante sobre o territorio español que iría desde o País Vasco a Cataluña e atravesando todo o norte de Aragón, por tanto, sendo unha barreira extraordinariamente importante para evitar a invasión supostamente, a invasión nazi da península. Logo, posteriormente, estes gobernos mantiveron relacións xa bastante máis estables, especialmente influídos por Aguirre, que foi o que inicialmente diseñou unha estrategia de alternativa de futuro para o exilio republicano en base galeuzcana. É dicir, que non podían esperar a que o goberno republicano no exilio se constituíse, se acordasen unhas hipotéticas cortes que xa estaban empezando a reunirse, pero non se reuniran en México, sobre que futuro dar, e pensar xa unha alternativa específica para Cataluña, para o País Vasco, e que facer con Galicia. Hasta o ano 43-44 non se sabía. No 44, cando o propio Aguirre toma a decisión de excitar, digamos, a Castelao para que constituya rapidamente unha apariencia de goberno galego que poida ser homologable aos gobernos catalán e vasco. E este é o sentido do Consello de Galiza constituído en Buenos Aires en novembro, en Montevideo, en novembro de 1944. Pero esta alianza galeuzca que recollía a Alianza da República, incluso un pouco a triple alianza da época da ditadura anterior á ditadura de Primo de Rivera, durou pouco e tuvo uns valedores moi desiguais. Valedor moi importante, Castelao, que era o máis débil, valedor moi importante pero que rapidamente virou, que foi Aguirre, valedor ambiguo, que foi o republicanismo catalán e especialmente Tarradellas. Hai que dicir que Tarradellas, que xa era importante naquela altura, desconfiaba de todo tipo de organización gubernamental no exilio. Quizás esta sexa a razón pola que ele nunca constituiu un goberno, só foi presidente da Generalitat. Ele era Cataluña. Por iso dice que os gobernos no exilio pertencen ao xénero da opereta vienesa. Era un pouco excesivo. Porque se non tuvera habido estes gobernos, probablemente a continuidade ideal das reivindicacións galeuzcanas na transición non podrían ter sido feitas do modo en que foron feitas. Pero, en fin, isto é o que sucedía. Sobre todo por animadversión cos vascos, cos que realmente se levaba relativamente mal. Como vedes aí, sin los vascos se poden hacer muchas cosas, sin los catalanes ninguna. Pero a verdade é que era a inversa. Naquela altura, quen sostiña o goberno republicano no exilio eran os vascos, quen sostiña os lugares as sedes para poder reunirse eran os vascos, quen pagaban ás veces as reunións eran os vascos. Habría que discutir por que era así, pero esta é outra cuestión que non entra neste libro que estou presentando. En fin, que Galeuzca pretendeu, estuvo a punto de lograr unha alternativa específica a finales do ano 44, principios do 45, que formalmente podíamos resumir nesa idea, nesa revista publicada en Buenos Aires, chamada Galeuzca, na que, en fin, había un pouco de todo, pero que refletía esta aspiración. Por outra parte, no exilio tamén se formou unha corrente diferente que é o que podíamos representar coa revista publicada en México, Las Españas. E Las Españas era unha revista concebida como unha forma de representar a pluralidade cultural, política e lingüística
das Españas, incluído Portugal, si pudera ser, que sempre hai unha adversativa aquí neste punto, non? Pero, en fin, esta alternativa tuvo moitos visos de poder consolidarse no ano 44, ainda non se liberara, pouco despois de ser liberada Francia, non acabara ainda a Guerra Mundial, estaba todo un pouco en fin, prendido por os pelos, pero é evidente que esta situación podía ter sido, pero non foi. E a fins dos 40 comeza a percepción de que isto non pode ser, comeza a percepción de que hai que cambiar, comeza o desencanto sobre que facer. Aquí traigo dos comentarios, dos expresións bastante distintas, un trecho dunha carta de Luis Arquistán e Indalecio Prieto, claro, eran dos máis reacios ao goberno no exilio, en fin, a torpeza que isto significaba, o estorbo que significaba o goberno para poder planificar un futuro político para unha España sin Franco, na que podían contar tamén coa dereita monárquica, ou querían contar coa dereita monárquica, e mesmo coa institución monárquica. En isto, Indalecio Prieto, en fin, tomou decisións arriscadas, pero apoiadas polo Partido Socialista no exilio, que o levaron á súa reunión con Gil Robles en San Juan de Luz, ou en Biarritz, mellor dito, non me acordo se foi en San Juan de Luz ou en Biarritz, en 1948. Pero, bueno, o que define moi tempranamente a carta de Luis Arquistán, que estaba ben informado do que pasaba, era que entre o que estaba pasando no mundo, é dicir, o inicio da Guerra Fría, e o discurso de Truman, como aquí se revela, e o que hai posibilidade de poder integrar nunha estrategia de negociación dos republicanos a idea monárquica e a alternativa monárquica, leváballo a que Franco ia durar. Por outra parte, Castelao, un pouco máis tarde, a opinión é distinta, pero reflite, en certo modo, o mesmo. Hai un republicanismo desterrado de España, pero non ten que nos dirixa. E que nos dirixa son xente que que Castelao non concorda, especialmente con Indalecio Prieto, que, como se dice aquí, abrazouse con Gil Robles e foi o abrazo de dous difuntos nun cemiterio, dice Castelao, porque agora resulta que Franco e Don Juan tamén se abrazaron deixando a Prieto e Gil Robles ao garete. Todo isto é verdade. A última frase sobre todo. O de que estaba nun cemiterio, non estou moi seguro de que tuvese razón Castelao. O de que a reunión de Franco con Don Juan no Iatazor sí que foi decisiva para deixar esta alternativa galeuzcana ou monárquica e monárquico-socialista e salir a ter unha alternativa para a saída de Franco. Total que, fins dos 40, moitos exiliados comezan a pensar que aquel non ten futuro. Aquí traigo a colación dúas figuras moi importantes do exilio, unha Francisco Ayala e outra Luis Seoane, que por vías distintas pensan unha cousa parecida. Ayala dice, hai que empezar a pensar que temos que conectarnos co interior. E, de feito, a resposta que tivo, ainda que 4 anos máis tarde, de Aranguren, foi relativamente conciliadora, moderadamente conciliadora co que propoñía Ayala. En cambio, Seoane reflite algo que estuvo sucedendo no exilio de Buenos Aires e en outros lugares naquel tempo, era que tiñan que desfacer as maletas, e que tiñan que asentarse, e que non iban volver o ano seguinte a celebrar con champán ou co que fose o fin de ano en España, e que Franco non caía. Isto, 47, 48, 49. Hai testimonios a conto se queira nesta dirección. Pero, en fin, isto non é o problema. O problema é que o exilio aparentemente parece que quedaba sin función, sin saída, quedaba morto. Pero o importante é que a partir do 48 rexurdeu por outra vía. E rexurdeu planteando outros obxectivos. Por exemplo, pensar en que tiñan que vincularse moito máis a Europa. Tiñan que apostar moito máis pola solución que dera a Europa Occidental para a súa reconstrucción. Tiñan que vincular o seu destino con Europa contra Franco.
E, por tanto, aceptaban que o futuro de España tiña que ser un futuro homologable á Europa que se estaba empezando a construir. A Europa basada nos principios da reconstrucción da segunda posguerra, que era un pacto esencial entre o capital e o traballo. Como sabedes, na época de entreguerras, os gobernos europeos foron fundamentalmente inestáveis e deron lugar a moita polarización, o que Osborne chamou a era dos extremos. É dicir, que a esquerda non aceptaba que gobernase a dereita e a dereita non aceptaba que gobernase a esquerda. Mesmo en España se deu na Segunda República. Aquí temos un exemplo ben claro, como cada elección da República destruiu a forza política que estaba gobernando antes. Cada elección. Nas 3 eleccións que houve. Na primeira os monárquicos, na segunda a coalición hazañista socialista e na terceira a coalición Lerroux-Gil Robles. Foron eleccións de extremos. Bueno, isto sucedía tamén en Europa. E como se pode sair desa? Pois se pode sair cambiando a estrategia. Por tanto, aí está eso que se chama por parte dos vascos a Estación Europa, ou que dixo Leizaola algún día, hai que tomar todos os tranvías. Bueno, hasta Telesforo Monzón, que non iba a decir. No ano 47-48 apostaba pola monarquía como solución para o futuro de España. El non deixaba de ser un nacionalista radical vasco, como foi toda a súa vida, fose do PNV ou non fose do PNV, pero tiña, máis ou menos, esta percepción. Bueno, en todo o seu exilio, desde o ano 48 tiña que reconfigurarse. Non só personalmente, moitos empezaron a volver, outros abandonaron, deixaban de facer o que tiñan que facer, etc. Iso é outra cousa. Aqueles que quedaron de dirixentes iniciaron unha estrategia que foi esta, máis ben de a vincularse ao movimento europeu, construir consellos federais, vasco, catalán, español, galego non chegou a constituirse, pero estaba previsto, que pudesen permitir o traballo político dos exiliados, establecer algún tipo de pactos, manter relacións coas cancellerías europeas, cos partidos políticos, fose o Partido Socialdemócrata Alemán, fose a democracia cristiana italiana, fosen os liberais ou os laboristas ingleses. E, sobre todo, foron conscientes de que eles non podían derribar a Franco. E, por tanto, que tiñan que usar outros métodos. E un dos métodos foi empezar a pensar no interior. E aquí deuse como unha especie de converxencia. O interior comezou a facer un tipo de oposición a Franco que non era xa, digamos, de guerrillas, nin militar, sino sobre todo política, na idea que mantuvera a Alianza Nacional de Forzas Democráticas do ano 44, na secuela desta Alianza Nacional de Forzas Democráticas, e mudaron tamén os protagonistas. Claro, houve xente que estaba no interior, se poden escoller moitos, eu aquí trouxen 2, pero podíamos traer moitos máis. A frase que encabeza isto é unha frase de Vicens Vives. Esta frase está nunha carta a Ferrater Mora. Más ou menos para disculparse, porque Ferrater Mora estaba no exilio, ele estaba no interior. Eu soy de aquellos que se quedaron. Os que se quedaron tamén tiñan que dar explicacións de por qué. E construir un relato diferente. Vicens, nos anos 50, foi capaz de facelo. Foi tan capaz de facelo que mesmo estaba casi nominado, poderíamos en términos hollywoodienses, a ser sucesor de Tarradellas, ou ser un valedor extraordinario ou un jefe de goberno de Tarradellas. Tiña un enamoramento de Tarradellas con Vicens. A través de quen? A través deste señor que está aquí ríndose, que era, non sei se Josep Pla. Bueno, había tamén outro vínculo entre eles, que era iso que despois, hai pouco, Jordi Amat novelou en El hijo del chofer, que o fillo do chofer, Alfons Quintá, o chofer era Quintá pai. E o Quintá pai tiña moita relación con Pla, con Vicens, con Tarradellas. Pero todo con Vicens e con Pla. Pla fora un espía, no ano 36, 37, 38. Un espía profranquista. E un home do réxime, pero tan cínico que podía ser outra cousa. Tan intelixente que podía ser outra cousa. Vicens non era do réxime, pero tiña moitas relacións co réxime. Por exemplo, tiña moitas relacións cos excluíntes e non cos comprensivos. Estou me referindo ao debate
entre os falanxistas e opusdeístas nos anos 40 e 50. Uns chamábanse comprensivos e outros excluíntes. Os comprensivos serían os falanxistas, son os antigos fascistas devenidos liberais e que eran capaces de entender. Vulgo, Leín Entralgo, Torrente Ballester, Ridruejo, de outra forma tamén, etc. E os excluíntes serían Calvo Serer, Pérez Enviz, e esta xente que estaba moi vinculada non só ao réxime, á Universidade Española e, sobre todo, ao Consello Superior de Investigacións Científicas. Bueno, Vicens tiña relación cos excluíntes. E Vicens publicaba en Destino, onde publicaba Pla. Pero tamén facía outras cousas. E escribeu unha noticia de Cataluña, e escribeu uns industriales e políticos que é unha proposta xeral para España, de como reconstruir, en términos un pouco pre-98, unha solución política para España. E Fuster, un pouco máis tarde, nos Altres Valencians, podemos decir que creou un relato específico para o País Valencià. Creou Valencia na práctica. Deixou de chamarlle Valencia e comezou a chamarlle País Valencià. É un motiz nada irrelevante. Deixar de ser Reino de Valencia e pasarse a chamarse País Valencià. Pero el creou, digamos que, co seu texto. E outros, podíamos poñer algúns máis, incluso en Galicia hai algúns textos que poderíamos equiparar a isto. Cando un pensa, por exemplo, ainda que non ten esta finalidade, no libro de Paz Andrade, Valentín, Galicia como tarea, no fondo está, sin sabelo, está nunha dirección parecida a isto. Está nunha dirección parecida, pero hai que imaginala un pouco, el non o dice. Pero, polo menos, vincula solución económica, industrialización, cultura, lingua, incluso lingua transcontinental, cual dalle unha perspectiva a Galicia que quizá non se pensaba nela. Bueno, se isto cambia no interior, tamén cambia no exterior, no exilio, e aí creo que o momento fundamental foi xustamente o Congreso de Múnich. O Congreso de Múnich, chamado contubernio de Múnich por os franquistas, foi o momento en que creo que se produceu como unha especie de parteaugas entre o que era unha visión de España extendida entre España peregrina e España sometida ou España esclava, cara a outra versión na que se pensaba que se podía superar a guerra civil. O discurso de Madariaga en Múnich é un discurso que ten un estilo do texto, do artigo de Ortega y Gasset, do ano 30, de Lendes Monarquía, porque dice, este día é un día histórico en la historia de España. Hai veces que a xente moitas veces dice que as cousas históricas, incluso cando mete un gol un xogador de fútbol, non? Pero non deixa de ser histórico o día seguinte. Pero hai outros que teñen esa virtud, Ortega, Madariaga e máis, que son capaces de sinalar a importancia de algúns días. E por que dicía que acabara a guerra de España e Madariaga? Porque aquí estamos todos, menos os totalitarios. Claro, este menos os totalitarios era un matiz moi importante e non aceptable, en certo modo. Os totalitarios de derecha, que serían os falanxistas que non abxuraran de Franco, que non os que estaban ali que foran falanxistas, por exemplo, Ridruejo estaba ali, que aquí está. Ou Gil Robles estaba ali, en Múnich. E non estaban os totalitarios de esquerda, que serían os comunistas. É un matiz importante. Pero os comunistas estaban, porque o Partido Comunista enviou dous observadores que tiñan tiñan pasaporte oficial, estaban en París, un do PSUC, outro do PC, e estuveron en Múnich toda a reunión. E aos 15 días o Partido Comunista fixo unha reunión do seu Comité Central na que acordou casi punto por punto seguir as solucións de Múnich sin decilo. De modo que isto que está cambiando, digamos, nos anos 50 e primeiros 60. E con isto, bueno, xa temos que, en fin, achegarnos ao fundamental, que é a perspectiva galeuzcana na transición democrática. Sobre esta herencia da República, da experiencia da guerra, do primeiro exilio, do fracaso das Españas, do fracaso de Galeuzca,
da reorientación do propio exilio nos anos 50 e 60 e como se construye unha solución para a nova España constitucional e democrática dos anos 70. Claro, esa España ten que ver coas reformas políticas de Suárez, ten que ver coa oposición antifranquista extraordinariamente organizada, especialmente a través de mecanismos indirectos tipo colexios de profesionais, de licenciados, de médicos, de abogados, na que, sobre todo, foi importante o Partido Comunista de España, a través do sindicalismo, sobre todo de comisións obreiras, a través de toda a oposición á marxe, ou á esquerda do Partido Comunista, que foi moi importante, a través dos neonacionalismos xurdidos nos anos 60, en Galicia, no País Vasco, menos en Cataluña, que houbo unha revisión sistemática do propio nacionalismo e do seu ideario. Xa non valía o idealismo cultural, o nacionalismo cultural dos anos 30. Xa se incorporou unhas ideas que tiñan que ver coa experiencia da descolonización, cos movimentos de liberación nacional, coa influencia do materialismo histórico como guía intelectual e como guía ideolóxica. Todo isto fixo un magma da oposición que non é só, claro, os exiliados tiñan relacións con profesores de universidade, con abogados, con Tierno Galván, que tiña unha asociación funcionalista en Salamanca, e un San Pablo que o representaba en todas partes, que se chamaba Raúl Morodo. Pero era xente que era ben acomodada, tiña relacións estables dentro da vida política e social de España, pero non estaban nas catacumbas, nin estaban nas trincheiras. Por tanto, había de todo. Había os que estaban nos despachos, os que podían estar nas embaixadas, os que eran diplomáticos, xa naquela altura. Por exemplo, Fernando Morán xa era un diplomático nos fins dos 50, principios dos 60. E pertenecía ao partido de Tierno Galván. E así, moitos outros. Os que estaban comenzando a funcionar nas institucións europeas, de tradutores en Xenebra, na UNESCO en París, noutras organizacións internacionais, forman parte tamén desta propia oposición. É dicir, que hai unha converxencia de moitos factores neste punto. E aquí é onde chegamos, por tanto, á transición democrática. Xa chamei a atención antes sobre o problema da Comisión dos 9, pero, bueno, podemos pensar que hai unha realidade, que hai unha acción de Galeuzca na transición, que se era posible unha alianza das tres nacións nos anos 70, aquela que fora na época da República, mesmo no exilio? En principio, non. Pero digo só en principio, porque no fondo a memoria republicana actuou nas decisións que se tomaron na transición. Que é senón a súa presencia nos debates constitucionais? Por que na disposición transitoria a segunda, aquí poño DP e DT, se recoñece que aqueles territorios que plebiscitaron no pasado de forma afirmativa un estatuto de autonomía poden acceder de forma prioritaria a un estatuto de autonomía que ainda non estaban redactados na maior parte dos casos, ou ningún? Pois aquí está o constituinte, fose quen fose que nos redactou, hai varias paternidades, pero non vou entrar neso, estaba pensando na memoria republicana, na influencia e na importancia que podía ter recordar a memoria republicana para consolidar o réxime democrático no ano 77-78. Mais esta disposición transitoria, quizá que é o propio título 8º da Constitución tan controvertido, ou xa non digamos o artigo 2 da Constitución, tamén tan controvertido, na que se combina a palabra nación indivisible con nacionalidades e regiones. Pero que existan nacionalidades e regiones quere dir algo. O que sucede é que despois foise transformando por parte da xurisprudencia constitucional en España en que non significase nada. É unha cuestión distinta. O constituinte admitía que significaba algo. Para que, en fin, como lles podo dicir? Creo que era Carl Smith quen dixo que os mellores acordos eran os acordos apócrifos. É dicir, os compromisos apócrifos. É dicir, aquelo que tú sabes que eu sei e eu sei que tú sabes, pero non decimos en papel.
sea, non o poñemos nun texto, pero sabemos que existe. Iso que realmente dura. Pero isto non foi así respetado na tradición constitucional española, senón que púxose nacionalidades e regiones, pero non durou. Púxose unha diferencia entre autonomías da disposición transitoria segunda e as outras, e non sirvou de nada, ou casi de nada. Por tanto, aquí na transición deuse, pois eu creo que como unha doble vara de medir, podemos decir, non? Houve unha aceptación político-constitucional da diversidade, da pluralidade, da existencia de nacionalidades diferentes de rexións e da memoria republicana. Todo isto é moi importante. E, por outra parte, os gobernos e as institucións xudiciais, ou, mellor dito, xurídico-constitucionais, foron levando un camiño distinto. Na medida en que, tanto como se estaban aprobando a Constitución, o ministro Clavero Arévalo estaba sementando de perautonomía o territorio español, para pasmo mesmo de algúns dos seus amigos do goberno e membros da ponencia constitucional. E senón, vexan ustedes o que dice del, por exemplo, Herrero de Miñón nas súas memorias. Que non... Tampouco quero dicir con isto que o testimonio de Herrero de Miñón sexa a Biblia, porque está influído por outras cousas. Pero, en todo caso, deixa constancia do erro que estaba supoñendo, e dicen outros tamén. Por exemplo, Meilan Gil en Galicia, desde a experiencia galega, dice unha cousa parecida de Herrero de Miñón, deixa constancia desta non dita política, porque non estaba xustificada en ningún lugar. Era un ministro para as regiones, pero podía ser para os polos de desarrollo, ou para as actividades del noroeste e del sureste, non sei que, ou para o plan Badajoz, non para ter contidos político-constitucionais. Pero, agora someto ao parecer de todos os presentes, que é un asunto moi necesitado de discusión. Se triunfou a vía constitucional ou triunfou a vía administrativa. Imaginen vostedes que quen fixa a LOAPA, Lei de Organización, Lei Orgánica de Armonización do Proceso Autonómico, foi a escola maioritaria do dereito administrativo español. Digo escola maioritaria porque os do Opus chamaban escola maioritaria para definir, nós non estamos aí, que era a escola de García Enterría. É bastante evidente que isto tuvo algunha lectura ou un desenvolvemento que non cadraba como principio. Logo, hai outro problema que creo que debe ser considerado, que é a variedade de solucións que se deron mesmo dentro de Galeuzca, que non foron todas concordadas entre sí, porque houve solucións persoais, por exemplo, Tarradellas, como dixen antes, estaba en contra da Comisión dos 9, estaba en contra de pactar nada cos partidos españois, só tiña que pactar el co rei ou co presidente do goberno, e encarnándose na Generalitat de Cataluña. Por tanto, unha solución aparentemente republicana, porque a única institución que queda en España de orixe republicana, aparte de algúns escudos que hai incluso nos Paraninfos e outros lugares das universidades españolas, é a Generalitat. É moderna, é máis antigua que todo isto. Pero, como presencia, el ven como presidente da Generalitat da República. Da República. E cando dice, ya soca aquí, cidadáns de Cataluña, estáse referindo aos cidadáns que votaran a República e votaran o Estatuto de Autonomía. Ben, é verdade que está amparado con xente que non... algúns que creían neso, probablemente, como Jordi Pujol, Antoni Canellas, que está aí ao fondo, outros que eran da UCD e de outros partidos. Pero, en fin, é unha solución específica. E no caso vasco, é unha solución moito máis coherente, que é que o antigo presidente do goberno vasco no exilio, que está aí, Leizaola, está
transmitindo simbólicamente o poder a Carlos Goricoechea, que é o presidente do Consello General Vasco. Fruto dunhas eleccións. Dicir que este é o presidente que cerra París na Avenida Monzó, a súa sede, e ven para o País Vasco, trae os arquivos e trae a legitimidade. Tarradellas tamén trouxe os arquivos, e tamén o corazón de Maciá, e depositóunos todos en Poblet, que en dali están, xa agora xa se poden consultar, porque xa pasaron o tempo de embargo que lle puxo. De modo que Galeuzca sí, pero solucións distintas. E ainda máis distinta é o caso galego, non? Bueno, aquí o caso galego escollín estas duas figuras para imaginar os extremos, non? Para encarnar os extremos. Claro, este home que está aquí, nacido cerca onde estamos, nacido en Pontevedra, ou en Salcedo, non? Salcedo ou Pontevedra? Pontevedra, bueno, ao mellor en Salcedo, que Salcedo mandaba moito xa daquela. Bueno, este home que está aquí é o Osorio Tafall. O Osorio Tafall que foi, entre outras cousas, non vou entrar moito neso, foi por unha parte presidente do Comité Central de Autonomía, por outra parte foi comisario xeral dos exércitos republicanos, por outra parte foi aliado esencial nunha fase da súa historia, do exilio de Negrín, e depois dedicouse a ser un alto cargo das Nacións Unidas e da FAO. Estando na FAO, foi un dos que posibilitou, por exemplo, que Paz Andrade, aquel que estaba na Comisión dos 9, desenvolvese durante 20 anos unha tarea esencial que foi formar a moitos sudamericanos nos artes de pesca para combatir o que se consideraba como o perigo número 1 da humanidade naquela altura, que era a fame e a falta de alimentos. Non se usaban alimentos de proteínas marinas, basicamente eran proteínas procedentes da terra, digamos. Bueno, este era Osorio Tafall e este é Rosón. Rosón é máis coñecido, probablemente, son máis novos, os dous fixeron a guerra, este como comisario xeral, este como capitán en artillería no exército de Franco, logo viveu na época de Franco, foi presidente da Diputación, foi evoluindo, e formaba parte da UCD na transición, dunha UCD diferente a que acaudillaba Meilán Gil e Pío Cabanillas. Era unha UCD distinta. Non digo que sea mellor ou peor, distinta. Probablemente, bueno, tiña unha tradición de vinculación á cultura galega bastante antiga, mesmo intervira moito na Lei Xeral de Educación respecto do uso das linguas non casteláns no ensino, como interveu tamén o que era procurador en Cortes, Filgueira Valverde. Pero, bueno, este foi, despois de moitos dimes e diretes, investido como presidente da preautonomía. Ahora, por que non puido vir este? Outro parecido. Esa é a pregunta. Non hai unha resposta moi fácil. O Osorio Tafall non lle disgustaba ser. Non sei se é excesivo facer enxuicios de intencións neste punto, non? Pero sábese que nunha viaxe que fixo Suárez a Estados Unidos foi visitar as Nacións Unidas e encontrouse con Kurt Waldheim. No curso desa visita hai que ter en conta que foi no ano 77, antes das eleccións democráticas. Xa estaba máis ou menos cociñado, pero non de todo, o asunto catalán, non se sabía que facer co asunto vasco, e Galicia, de entrada, era unha incógnita. Non se sabía se iba ou non iba. Nesa entrevista, Kurt Waldheim indicoulle a Suárez: aquí tiene usted la persona adecuada para Galicia. Kurt Waldheim. O Osorio Tafall casi o creu. E despois, como tiña un valedor para esta operación, que era Jaime de Piniés, que era o embaixador de Franco, de España, pero de España de Franco. Daquela xa non era España de Franco, era España de Suárez. Perdón. Nas Nacións Unidas
tratou de establecer relación co goberno, ou con Suárez. Pero, claro, cometeu un pequeno error, e é que esperou a que houbera eleccións para presentarse en Madrid e poder parlamentar. El veu a Madrid despois do 15 de xuño. E que pasara o 15 de xuño? Pois que houve unhas eleccións que así como modificaron en Cataluña as cousas de tal forma que facilitaron que Tarradellas regresase, ante o temor de que Raventós fose presidente dunha Generalitat catalana, un Raventós que ainda era federalista naquela altura, ou que se definía como federalista. Ante ese perigo, o goberno actuou acelerando o proceso Tarradellas. As eleccións foron o día 15, Tarradellas estaba en Madrid o 25 de xuño. O sea que en 10 días é chamado de Francia Tarradellas. Mandaron un avión privado de Luis Olarra, un home pouco recomendable, pero tiña unha avioneta que permitía trasladar en poucas horas a quen fixera falta. Entonces, pero o señor Tafall veu a Madrid tamén na mesma altura que estaba Tarradellas, alegando unha reunión en Xinebra. Botou 2 días nun hotel en Madrid esperando unha chamada do goberno e esa chamada non se produceu. Por qué? Porque a UCD en Galicia gañara 20 de 27 escanos. 20 de 27 escanos. E 4 máis a Alianza Popular de Fraga Iván e 3 do Partido Socialista. Este era o panorama. Por tanto, aquel antigo comisario xeral dos exércitos, se é que fose aceptado pola Asamblea de Parlamentarios galega, que non era moi claro, tiñan varios candidatos, falaban de García Sabel, falaban de Piñeiro, falaban de Paz Andrade, falaban de Iglesias Corral, falaban de González López. Había, as posibilidades eran moitas. Ninguna delas, quizá tan aquelada, para decirlo en términos compostelanos, como a de Osorio Tafall, porque tiña a doble pátina de facer a guerra coa República, ser presidente do Comité Central de Autonomía, ter unha talla internacional indudable. Estuvo 8 anos ou máis xestionando o problema turco-grego en Chipre. Era amigo persoal, xa non vos acordades, daquele arzobispo Macarios, que saían todos os telexornais que había, ou parte, que non eran telexornais, eran partes. Estuvo actuando no Congo con Lumumba, antes e despois do asesinato de Lumumba, non que o asesinara ele, digo que naquel conflito que houve para a independencia do Congo. É dicir, que era unha persoa de unha notable dimensión e contactos internacionais. ¿No? Pero, de todas formas, ele estuvo calculando presentarse as eleccións no ano 77, pero non se atreveu. É que non teño seguro que os meus antigos votantes me recorden. Tamén González López fixe a mesma reflexión. Iso que era o máis popular dos diputados republicanos da provincia de Coruña, das 3 eleccións que houve, que saíron as 3. Tiñan na causa da morte, tiñan unha base electoral extraordinaria, pero non se atreveu a presentarse. Presentouse Iglesias Corral, que polos pelos saleu senador, o mesmo que Paz Andrade, que tamén, activando, pero xa estaban dentro, tanto Iglesias Corral como Paz Andrade, tiñan activadas as redes antigas, tiñan engrasados as súas propias redes de amizade, foron elixidos naquelas eleccións. Bueno, entonces, solucións distintas dentro de Galeuzca, e digo, solucións distintas contra Galeuzca. Porque o panorama previsto nos ponentes constitucionais e nos dirixentes políticos da altura era aceptar realmente Galeuzca dunha forma implícita, é dicir, Galicia, Cataluña e Euskadi clarísimamente, para que dejen de poner os pies en pared, dicía un diputado da época. E Galicia, home, pois sí, total, costa pouco, que máis dá, vai no lote. E aí, outra cousa. Pero sucedeu o inesperado. Sucedeu a revolta andaluza, sucedeu a revolta galega e tamén algunhas das
E sucedeu, pero isto non tuvo moita influencia, as propostas de federalismo simétrico ou casi uniforme, non digo simétrico uniforme, que representaría, por exemplo, Carretero, que non tuvo ningún recorrido. Por que digo contra Galeuz que estas solucións? Porque Andalucía rompeu o marco implícito de representar de ser tres as comunidades ou nacionalidades históricas, as que están no artigo 2 da Constitución. Porque Andalucía logrou, dunha forma un pouco fraudulenta, constituirse en nacionalidade histórica a través do referéndum do ano 80, 28 de febreiro do ano 80. Por tanto, rompeu aquel compromiso. E a Galicia rompeu-no á inversa. Foi intentada convertila en cobaya, por tanto, en exemplo de comunidade histórica con lingua, etc., que pode pasar ao pelotón de todos a través daquela famosa aprobación do seu estatuto no ano 79 no Congreso dos Diputados, que foi bloqueado por unha mobilización popular extraordinaria. Esa mobilización popular que deixou eso na estacada, digamos, parado durante 9 meses, casi 10 meses, solucionouse cos pactos do Hostal. Tamén dunha forma un pouco fraudulenta. Isto digo de fraudulenta pos servicios de inteligencia, non no sentido xurídico, senón no sentido figurado, non? Porque foi todo legal. Pero os pactos do Hostal acordan mudar o texto do estatuto que fora aprobado. E non se reúnen que non aprobaron. Senón que se publica coas modificacións, que non fora publicado, e como dixo Landino Lavilla, presidente do Congreso dos Diputados, se ninguén protesta, isto va a misa. Ele sabía que era demócrata e cristiano. E foi a misa. E, por tanto, Andalucía entrou por unha vía, Galicia resisteu por outra vía. Pero as dúas modificaron en parte o acordo implícito sobre o que eran as nacionalidades e as rexións dentro de España. Bueno, hoxe xa hai nacionalidades históricas, creo que máis que rexións, non? Hai varios estatutos que se definen como tal. Hai incluso algúns que se definen incluso a contra, por exemplo, o valenciano, que era tanto como aquel que tenga el outro, é dicir, Cataluña, e así sucesivamente. En fin, acabo. Construir as autonomías non foi nada fácil, como vedes, houve unha campaña incluso que hoxe xa non se recorda ninguén. Aquí traigo só 2 exemplos do xornalismo amarelo da altura, que non acabou. En este caso, interviu como denunciou por unha parte o Rosón e por outra parte a Terradellas. É bastante sorprendente que fora, non foi no mesmo día, pero foi prácticamente na mesma época. En fin, bueno, aquí xa lles deixo do balance e todo isto e acabo con isto. Este é un cartel que fixo, é unha pequena homenaxe a Díaz Pardo. Isaac diseñou este cartel para a primeira mostra de cine das nacionalidades e rexións. Aí que está, nacionalidades e rexións. Estaba aprobada xa a Constitución, era legal todo isto que dicía Isaac. Pero o diálogo entre desencanto crítico e pesimista. O noso non o entenden. Se nos deixaran cantalo a nós. Bueno, pois aquí non creo que haxa prohibicións para que vos o contedes e a ver se o entendemos mellor. E esta é a mensaxe que vos deixo a través de Díaz Pardo para todos os presentes. Gracias pola atención. Abrimos entón que ímonos meter un pelo na seguinte mesa, pero eu creo que paga a pena con todo o que nos contou Ramón, e moitas grazas polo panorama. Turno para comentarios, se alguén quere interactuar, pois guardamos uns minutiños. Sí, Ricardo por aquí. Ramón, parabéns pola túa intervención, como sempre, moi lúcida, moi acaída, e despois das últimas mostras que temos de
persoas citadas, de libros que falan do contubernio de Múnich, do Chofer de catalán, o libro da Vanguardia. No, de Jordi Amat, por suposto, no. Julián. De Enrique Juliana, etcétera, pois... Non hemos venido a estudiar. Parabéns de novo, unha reflexión que, bueno, contemplaremosla, leeremosla. Diría Tarradellas, a las cosas. Pois sí. Mira, dúas preguntiñas así moi sinxelas. Unha, por que non houbo galegos, considerando o galego daquela maneira, a Madariaga no contubernio de Múnich? Primeira cuestión. Que a min sorprendeume moito no libro precisamente do contubernio de Múnich de Jordi Amat e tal, non aparece ningún galego, é dicir, é raro que co fura que había aquí, con Piñeiro, etcétera, tal, que non houbera galegos en alá. E a segunda, cando falas daquel revivir dos organismos políticos, tanto de Cataluña como de Euskadi, que si foron adiante, que en Galicia non, como dixeche. Sí, bueno, dá para falar... moi breve e non estender. Sí, bueno, vou dicir pouco porque isto daría para máis, pero galegos en Múnich, galegos en todas partes, como emigrantes, pero como políticos poucos. Están en todas partes como políticos franquistas ou republicanos e tal, pero como galeguistas, o único galego auténtico, neste punto, non digo que sea auténtico solo, foi Castelao como ministro da República, do goberno da República, pero foi pouco tempo e, ademais, el non entendeu moi ben que o que estaba pasando ali. Por iso marchou un pouco enfermo, descontento, triste, en fin, é explicable, personalmente explicable, pero que pasaba aquí? Primeiro que hai unha dislocación, por unha vez vou usar a palabra, do exilio galego en lugar inadecuado, que é Buenos Aires, onde non se xogaba nada despois do 45, incluso antes, pero desde o 45 non se xogaba nada. Hasta en México non se xogaba casi nada, había que estar en Francia. En Francia había 6 galegos visíveis, cada un era do seu pai e súa nai, e o que estaba máis próximo a todo isto era Pla, que vaya sujeto, que era Juan José Pla. Non José Pla, senón Juan José Pla, un farmacéutico de Viveiro. Entón, poucos galegos. E logo as conexións eran moi difíciles. Por exemplo, o Consello de Galiza conseguiu ter un representante en París, que foi César Albajar. Nada máis e nada menos que un republicano que estaba contra a autonomía no ano 33, que fora gobernador civil no ano 36, masón, tiña moitos valores e algúns defectos. Pero non tiña conexión coa cultura galega, ainda que fixo un libro mítico sobre a poesía galega, editado nunha especie de editorial tipo Medulio nos anos 50 en París, para redimirse. O seu fillo traballaba co grupo de Gorquín, que era... Gorquín foi o que organizou o Congreso de Múnich, un deles. Entón, en previsión, podía ser que debía haber algún galego, podía ir incluso al bajar a Múnich, pero non foi. A razón é que non tiña cartos, porque de Buenos Aires mandaban 100 pesos, con 100 pesos tomaban un café en París. Pero claro, volvemos ao dos vascos e cataláns. Os cataláns non moito, os cataláns non tiñan un peso tampouco, pero os vascos tiñan, podían ir onde tiñan que ir. Conclusión, que hai moito vasco do interior, moito vasco, xóvenes incluso, xa militantes de sindicatos vascos, algúns vivos que o poden contar, bastantes cataláns, pero non do grupo Tarradellas, sino do grupo Demócrata Cristiano, que fixeron un traballo ali moi importante, evitando que Gil Robles e incluso Madariaga fixesen tabula rasa das reivindicacións, chamémoslle, dos nacionalismos periféricos. Por exemplo, Rafael Tasis, ou Manent, ou Serraín, ou outros. Galego ningún. Bueno, Madariaga era galego porque nacera en Galicia, pero non galego exerciente aquí.
Houve algúns convidados, pero por razóns que eu descoñezo non foron. Un deles era catedrático da Universidade de Santiago, don Pablo Lucas Verdú. Dícese que tamén tuvera un convite Enrique Moreno Báez, cousa que dubido, pero por ser. Pero non me consta que fose invitado Piñeiro, nin que fose invitado Paz Andrade. Piñeiro, por outra parte, non podía ser invitado, pero podía ser invitado Beiras, que Beiras estaba en París. Xa estuvera en París un ano antes, no 59. Sabíase que andaba por París un joven economista. Sabían os de Gorquín. Referíanse a él así. Pero Piñeiro mantiña as ben relacións directamente cos vascos ou con Calviño, e non con Albajar. Entón, as redes estaban como tupidas. Non direi que bloqueadas, pero tupidas. E logo non tiña tampouco moito peso de Buenos Aires, non podía vir ninguén. De feito, só había 40 do exilio, non 38, e 80 do interior, 80, o sea, o duplo do interior que... En fin, isto... E logo, outra pregunta era... Tanto Cataluña como Euskadi, de alguna forma, reorganizaron a forma política, de algún xeito, e que Galicia non. Bueno, pois sí, bueno, aí sea máis breve. O País Vasco reorganiza Aguirre, mano militar. Irujo, tú cierras ese chiringuito e ya está. Pisuñer dura hasta o 45, despois hai unhas negociacións, incluso meten un Consello Asesor da Generalitat, Irla vai nos seducindo, fai no presidente do goberno que non acaba de tomar posesión, entonces, bueno, era outro estilo, pero queda un gromo de arredismo moi forte en Inglaterra, sobre todo o Batista e Roca e algúns outros, pero esos non manteñen o Consello Nacional de Cataluña. Galicia mantén o Consello de Galicia hasta que morre Castelao. Unha vez morto Castelao, se ven imposibilitados de nomear un presidente, porque naide pode ocupar o lugar que tiña Castelao. Tal era o respeto que se lle tiña a Castelao, eu creo que excesivo neste punto, políticamente excesivo, que non pudo ser ocupado por ninguén. Portanto, estaba descabezado, voluntariamente. E así quedou hasta o fin dos días. Solo que fixeron, na segunda xeración de membros do Consello, fixeron esta operación de conexión con París, que foi algo importante. Por exemplo, o propio Albajar, que foi a moitas reunións, dixo, si non estamos aí, nadie hablará de nosotros. Dice o Albajar no ano 70 e pico, Si non vamos, porque ele foi a Londres, facendo un esforzo, foi a Londres a unha reunión do movimento europeo. Si non estamos aí, quen vai hablar de nosotros? Non, nadie hablará de nosotros. Era consciente disso. E, finalmente, o Consello Federal Galego non se constituiu por qué? Primeiro, porque se quería unir ao portugués. Eran restos do iberismo tripartito. Pero os portugueses, o interlocutor era un antigo primeiro ministro, Xosé Domingos dos Santos, non quixo. Non... Parece pouca cousa, como estar aí nisso? Nós somos unha nación... Portugal é un país pequeno, onde vamos a dar, non? E logo, cando se quixo reconstruir, xa foi finalmente en democracia, porque o Consello Federal Vasco, Catalán e Español chegou a Madrid, e chegou a estar funcionando en Madrid. Bueno, ainda creo que funciona hoxe, ainda ten un buchinche en algún sitio, creo. Pero naide sabe del, non? Como vedes, presidido por un ilustre catedrático de Dereito Internacional. Pero o galego, sí, estuvo un punto... quixo construir este Gómez Rei, non? O que estaba e está en Bruselas, pero non sei que despois xa se disolveron ou non acabou indo. Bueno, perdón por a extensión. Pedir a palabra a Jorge, entón creo que vai ser o último comentario para que nos dé tempo a meternos na mesa. Igual me pongo de pie, ¿no? Gracias, Ramón, por el recorrido que nos has planteado, muy sugerente, pero quería plantearte un par de cuestiones que digamos, yo sí he echado
echado en falta, ¿no? Y si podías ampliar o hacer una valoración. Primero, el papel que juega la Alianza Nacional Gallega, que funda el Partido Comunista, es muy presente en la agrupación en México en 1942, cuando se está tratando de reorganizar de forma amplia pues las distintas organizaciones políticas en función de la recomposición. Aparece la Alianza Nacional Galega vinculada al PC, que plantea el derecho de autodeterminación desde los principios leninistas, ¿no? Y que tiene un corto recorrido, pero que va a tratar de alguna manera de arrastrar, aparte de ese galleguismo exiliado, desencantado o huérfano de organizaciones, hacia el Partido Comunista de España. Y luego, importante, y lo estaba señalando ahora también en la intervención, y he echado en falta el papel de la Comunidad Ibérica de Naciones, ¿no? Ese discurso, esa discusión que se plantea en el año 44, principios del 45 en Londres, en el que realmente está presente esas dos visiones que hay dentro de los nacionalismos desde un punto de vista más maximalista, ¿no? Es decir, que plantea una solución absolutamente confederal para el desarrollo de España en esa reunión en la que tampoco está representada Galicia, pero está representado Portugal con Armando Cortesao, Irujo, Pisuñer y, como digamos, ariete reventador de la posibilidad, Araquistain, ¿no? Mi paisano Araquistain, tan jacobino y centralista que no aceptaba la posibilidad de que la capital de ese Estado confederal ibérico estuviese en Lisboa, por ejemplo, ¿no? Entonces, ahí, en esa tensión que existe entre, que lo estaba señalando ahora, entre las posturas de Irujo, que incluso en el 41 está dispuesto a negociar una salida con Londres de reconocimiento unilateral del territorio, con la presencia más posibilista, si se quiere, o más pactista, desde el punto de vista que representa el Lehendakari Aguirre. Y sin duda, para mí, la clave está en el debate que se da en noviembre del 45 en las Cortes en México, cuando se plantea la posibilidad del reconocimiento o de la aprobación, aunque fuera simbólica, del estatuto gallego, que había entrado justo en el inicio de la guerra, ¿no? La imposibilidad, y en este caso está también la responsabilidad histórica del Partido Socialista en el exilio, también muy jacobino, probablemente la organización más contraria a cualquier tipo de visión descentralizada, salvo el caso de Carretero, que es un bicho raro. Es decir, el Partido Socialista se convierte también luego en la transición en un elemento central a la hora de consolidar ese proceso de cuál es el papel de la descentralización del Estado, ¿no? Pero bueno, algún comentario sobre eso, y si no, luego en la comida los tenemos. Y gracias. Sí, bueno, sería unha descortesía non responder, aparte co aprecio que lle teño ao profesor de Ollos, moito que algunhas axudas que me prestou, documentación, etc., cando estaba preparando estas cousas, non só do libro do exilio, sino de outras tamén, de modo que aproveito para decir públicamente gracias, Jorge. E dito isto, a Alianza Nacional Galega, sí, naturalmente existía, pero Castelao e o Grupo de Buenos Aires tiñan as relacións xa cortadas ou prácticamente truncadas con o Grupo Comunista de México, non? Castelao, ademais, oscilaba entre a admiración así formal pola URSS, incluso por algúns textos de Stalin, e tamén un virulento anticomunismo que lle transmitían, eu creo que máis ben en Buenos Aires, do que el puidese pensar, non? Pero, en fin, con México non se entendía. E o exemplo é, cando constituíu o Consello de Galiza, que México recibe unhas críticas extraordinariamente virulentas, incluído o seu antigo amigo, e bastante cambiante, de posicións chamado Luis Soto. Bueno, aquí temos un biógrafo del, non? O sea, que non vou dicir máis cousas deso. Pero con Soto non podía... Soto foi moi crítico co Consello de Galiza, en fin. E non só Soto, os socialistas tamén foron moi críticos. Que en parte tiñan razón, porque constituir un Consello de Galiza só con 4 diputados que estaban no Río da Plata era unha osadía, habendo máis diputados vivos en México. Pero claro, para iso tiña que estar un novo Castelao en México. En fin, entón, a Alianza Nacional Galega foi unha mostra de como pervive, igual que a través das revistas que publicaban, etc.,
a cultura e mesmo a política galega en México, pero en México a posición do galeguismo era moi fraca. Era máis forte en Buenos Aires, e aí onde Castelao se facía forte. Isto que explica unha débil relación. En cuanto á Comunidade Ibérica de Nacións, claro, que non había ningún galego de quen botar man en Londres, porque os cataláns foran un grupo de exiliados a Londres bastante importante, non só Pisuñer, Trueta, antes Batista e Roca, e algúns máis que formaban un núcleo incluso intelectualmente, profesionalmente importante. E os vascos, que che decir, porque estaban totalmente instalados en Inglaterra, non? Pero galego, esta Comunidade Ibérica de Nacións a mí me interesa en cuanto que, non o fenómeno do exilio, me interesa en cuanto que reordenación da península, que ten que ver con isto, pero non só con isto, non? Pois se pode facer de outra vía. E creo que, no fondo, nin Araquistáin, nin Cortesán creían nela. Creían só Pisuñer, que era bastante crédulo en xeral, e Irujo, digamos que funcionalmente, porque podía ser unha solución para algunhas cousas, pero Araquistáin creía, e el Cortesán, que era un club para tomar café, ou tomar té, mellor dito, para tomar té en Londres un día ao mes. E, de feito, non chegaron a casi nada. É posible que se estuvera ali o Xoán Xosé Pla, que estaba en Montauban, se está en Londres, pois probablemente puides incorporarse, pero, en fin, non había galegos á man. E isto, eles mesmos se deron conta, o dicen en algún texto, que non logramos conseguir ningún gallego. Pero iso é un dato máis que unha interpretación. Moitas grazas ao profesor Villares.